A comunidade educativa e a AMPA da Escola Anexo a Lomba levan reclamando dende o pasado 30 de xuño a continuidade do curso de 3 anos. Este mércores presentáronse ante o inspector de Educación da provincia con máis de 4.000 sinaturas recollidas en menos dunha semana. Porque, bueno, dinnos que hai poucas matriculacións, pero hai outros colexios que tamén teñen poucas matriculacións e non se pechan. Entón, queremos que nos expliquen personalmente cales son os seus motivos e, bueno, elevamos unhas firmas recollidas no noso entorno educativo, social, familiar, para que vexa que temos apoio da xente e que nos parece unha injustiza este cerre, claro. Dende a AMPA denuncian que o peche da aula suporía numerosos problemas para as familias e para os nenos. No meu caso, por exemplo, eu xa teño unha nena maior que está matriculada nese colexio, no Anexo. Entón, claro, se non podo matricular a nena de 3 anos, lóxicamente teño que quitar a maior de aí e levala para outro colexio, co perxuízo que é para ela, a nivel psicolóxico, de adaptación, cando xa ten compañeiros, profesores, está un entorno estable, seguro para ela, bueno, por eso estamos aquí. Na reunión, o inspector insistiu no peche da aula por non ter un elevado número de matriculacións. O representante da Consellería tamén comunicou ás nais que a Escola Principal da Lomba si conta con todos os servizos necesarios para a conciliación, algo que dubidan dende a AMPA, que temen que a Consellería queira pechar o centro. Con todos os servizos necesarios para que as familias poidan conciliar, porque ten plan madruga, ten un servicio de comedor, ten transporte escolar, dentro no centro de Vilagarcía non hai colexio público, o máis cercano non ten esos servicios. Os únicos colexios que teñen esos servicios son colexios concertados. Entonces non sabemos se o que queren apostar é pola educación concertada en vez de pola educación pública. E nos loitamos por eso, pola educación pública e de calidade. O inspector tamén comunicou ás nais que os escritos presentados pola AMPA e polo centro foron remitidos á Consellería de Educación e que aínda están agardando a resposta definitiva.